gracias a nosa Barcelona, a alcaldesa do Concello de Ríos, onde estamos agora, a Eva, que vai acompañarnos probablemente durante toda a jornada, pola mañá e pola tarde, e que poderemos coñecer de primeira man as experiencias de aplicación da Lei de Recuperación da Terra aquí sobre un concello, un destes concellos valientes que deron o paso de promover unha aldea modelo e de un pasiño máis de lanzar ou dinamizar un polígono agroforestal. Estamos aquí representantes de todos os socios, de todos os parceiros que estamos neste proxecto Interreg, máis activo, que ten como gran objetivo comparar a aplicación da nosa Lei de Recuperación da Terra co programa da paisaxe de Portugal, que levan desde a Dirección Xeral do Territorio. E esta é un pouco a primeira xornada formativa que facemos. En ese sentido, faremos outra en Portugal para coñecer como funcionan os dous instrumentos, que podemos aprender de un e que podemos aprender de outro. O proxecto nace de estrategias, de ferramentas para loitar contra os lumes e atallar o tema do despoboamento, unha das causas que está por aí abaixo, e esperamos facer e elaborar unhas estrategias que desenvolveremos no Concello de Aldea Modelo, de Infesta, no Concello de Monterrey, e no Concello de Baión, na Aldea Modelo da Albufera. E nada máis, moitas gracias e seguimos. Bueno, bons días a todos e a todas. Eu son, xa me conocedes, son a alcaldesa do Ríos, acabo de presentarme. Darvos a benvida ao noso concello. O noso concello, Ríos, é un concello bastante grande en extensión, pero con unha población moi pequena, 112 kilómetros cuadrados e unha población de 1.403 habitantes actualmente. É unha dispersión grande en núcleos que temos 35 núcleos aos que atender, non? Entón, aquí nos Ríos, desde a AGADER, desde a Consellería de Medio Rural, pois desde levamos 3-4 anos máis ou menos no que recuperando, utilizando a Lei de Recuperación de Terras Agrarias, pois aquí creouse un polígono agrario e unha aldea modelo que visitaremos pola tarde. Un polígono agrario de Pousada, aproximadamente 93 hectáreas, e a aldea modelo creo que 67 ou así, non? Aí en Pedroso. Parece unha ferramenta moi útil para o noso medio e o noso entorno, non só por os incendios, senón tamén por revitalizar a actividade agraria e tamén forestal. E, como son política, pois desde aquí, se chega a algún sitio isto, quero dar as gracias a José González, que foi o conselleiro de Medio Rural hasta fai 2 semanas, que sin dúbida foi o conselleiro máis valente que tivemos na comunidade autónoma. E que, desde aquí, que se sinta querido e apoiado, porque sempre o temos no corazón, vale? Non sei cantos estades, non sei moi ben, sei que estades da Universidade de Santiago de Compostela, sei que estades da Universidade do Porto Alguén, da Cámara de Baión, a Comunidade Intermunicipal, da Universidade do Porto, e, o resto non sei moi ben quen sodes, pero, dándevos por benvidos. Moitas gracias desde logo, por contar con Ríos para facer este tipo de actividades. Seguramente hoxe será unha xornada moi productiva e enriquecedora para todos. Moitas gracias. Hola, miña perdón, que me presentei porque son unha desas. A meu lado está Inés Santé, que é a directora xeral de AGADER, tamén moi querida neste concello, nos limítrofes, por suposto. Jorge, que agora eres director territorial de Medio Rural aquí na provincia de Ourense.
Pois moitas gracias, alcaldesa. Bueno, pois dar a benvida a todos. Gracias, que tal? Gracias por estar hoxe aquí, gracias aos compañeiros portugueses por achegarse e, sobre todo, gracias ao Concello de Ríos. Gracias, Eva, polas túas palabras que lle transmitiremos. Gracias por servirnos de anfitrión a xornada de hoxe. Imos darche moito traballo, ti non te preocupes, pero sobre todo gracias pois polo que dicías, por colaborar co Concello con nós desde o inicio da posta en marcha da Lei de Recuperación da Terra Agraria, para a posta en marcha de todas pois as innovacións, os novos instrumentos que, como dixe o subdirector Jorge, pois había que ser un pouco valentes, non? Para arriesgarse con cousas novas que ademais afectan a algo tan delicado como en Galicia, como é a propiedade da terra, tan custoso de cambiar cousas. Bueno, pois dende o principio contamos con este Concello, así que moitas gracias, e por iso estamos hoxe aquí, porque temos non só un exemplo de varios dos instrumentos que se puxeron en marcha con esta lei, como é a aldea modelo de Pedrosa e o polígono de Pousada, senón dos mellores exemplos, porque a aldea, digamos que xa está funcionando, faltan os últimos pasiños, e o polígono tamén é dos que vai máis avanzados e cos traballos que están evolucionando mellor e máis rápido, así que, bueno, por iso estamos aquí, porque temos varios exemplos e, ademais, exemplos vos, representativos do que queremos facer. Como dicía Jorge, o objetivo deste proxecto é compartir con Portugal experiencias, xeitos de loitar contra o flumes forestal, facendo o territorio máis resiliente a este problema. Para iso, que facemos é estudar, no caso de Galicia, a Lei de Recuperación da Terra Agraria, e no caso de Portugal, que é o Plan de Transformación da Paisaxe. Como hoxe estamos aquí, tócanos falar da Lei de Recuperación da Terra Agraria, e ao que dedicaremos toda a mañá, coa xente que máis sabe dela. Vai falar a subdirectora de Mobilidade en xeral da lei, destes novos instrumentos, das aldeas, dos polígonos, tamén do Banco de Terras, o xefe de servicio, Carlos, que, aínda que é un instrumento que xa existía dende hai tempo, se reforza con esta lei, e ademais teñenlle un especial cariño a xente que leva na xencia xa dende hai anos, así que tamén falaremos deles hoxe, pero eu quería aproveitar estes minutiños que teño para lembrar que a lei é máis ambiciosa aínda do que imos a ver hoxe. Non sempre falamos das aldeas, os polígonos, as agrupacións de xestión conxunta, que me comentaba a alcaldesa, que son, digamos, a principal novidade da lei, pero a lei inclúe moitas cousas máis, que é a que me gustaría aproveitar agora para mencionar. E tamén mencionar o prólogo da lei, porque está completamente vinculado co obxectivo deste proxecto, é onde se fai un repaso de por que a necesidade e cal é o objetivo que buscamos, que non é outro que, pois, por diversas causas, a complexidade da estrutura da propiedade en Galicia, o coñecido minifundismo, pero tamén, pois, unha falta de ordenación de territorio, despoboamento do campo, múltiples causas que levaron a, pois, un abandono ou infrautilización do territorio, que é a principal causa, a súa vez, destes problemas ambientais, como os lumes forestais, que é o xeito deste traballo, pero tamén é a causa de problemas como a baixa rendibilidade das actividades agroforestais ou da dificultade de dinamización demográfica do rural, ou doutro reto que afrontamos, que é o de garantir a soberanía alimentaria. Non son ton a lei, digamos, que é máis ambiciosa do que se propón neste proxecto, busca facer fronte a todos estes obxectivos, non só aos riscos ambientais, senón tamén económicos, demográficos, de soberanía alimentaria, e para iso que propón é
atallar problemas estruturais que tiñamos na xestión do territorio rural galego. Para iso, ademais dos instrumentos que imos coñecer hoxe, por exemplo, a lei inclúe algo fundamental que é a facultade do goberno galego para investigar a propiedade da terra, algo que ata o momento só podía facer o Estado español, e tamén o comento por se aos compañeiros portugueses non se teñen problemas ou ferramentas similares, algo que ata o momento só podía facer o Estado español, e, por tanto, facíase dun xeito moi limitado, agora pode facer o goberno galego, que é buscar eses propietarios da terra que non se coñecen ou que non están localizables e que é un problema fundamental para poder xestionar o territorio, sobre todo en algunhas zonas. Estamos vendo, por exemplo, na provincia de Ourense, como en algunhas zonas nas que estamos traballando, nas algúns polígonos, non se coñece ou non se pode localizar o propietario do 30 ou 40% da superficie. Entón, é evidente que se non podemos atallar ese problema, é difícil xestionar o territorio. Para iso, a lei incorpora esa facultade para que a Xunta poida buscar o propietario e, se non o atopamos, integrar esas terras no banco de terras e poder arrendalas a aquel que queira utilizalas, que queira poñelas a producir, sempre garantindo o dereito á propiedade cun prazo de 10 anos para que se aparece ese propietario, simplemente o diga e se lle devolve a súa terra. Non é, creo que unha peza fundamental desta lei que non sempre se destaca o suficiente. A lei tamén inclúe a declaración de abandono, que quere dicir que, en base á función social da propiedade, o valor que ten o territorio como recurso para toda a sociedade, é obrigatorio que os propietarios poñan en produción as súas terras agroforestais para o uso correspondente, agrícola, gandeiro ou forestal. E tamén a lei inclúe instrumentos de ordenación do territorio. Varios instrumentos, pero o instrumento de referencia é o catálogo de solos agropecuarios e forestais, que é, por primeira vez, un instrumento de ordenación do territorio pensado especificamente para o medio rural e adaptado ás necesidades e ás características dos usos do solo rural. Non sei se este problema existe en Portugal, pero aquí non sempre está claro que é terreo agropecuario e que é terreo forestal. Non sempre o temos claro e hai que a necesidade de sometelo a diferentes trámites administrativos, pois a isto trata de darse solución con esta figura do catálogo que trata, sobre todo, de aportar esa seguridade xurídica, esa ordenación do territorio, que é unha das múltiples causas que se identifican como unha das casuísticas que dá lugar a ese problema dos lumes forestais e de outros retos do territorio rural. Bueno, non me quero estender máis, que eu ia facer unha breve introducción, pero non quería desaproveitar a ocasión de dicir que a lei era moi ambiciosa, incluía máis procedementos, máis ferramentas, que os que imos a ver hoxe, que sí, é certo, son os máis novidosos e, digamos, os que se ven máis, os que podemos ver na realidade, por iso pola tarde imos poder visitalos, pero que a lei inclúe máis ferramentas, máis instrumentos para poder mellorar a xestión do territorio rural, esa xestión activa que é o obxectivo final deste proxecto País Activo. Nada máis, deixamos falar entón aos que saben. Gracias. Sí, bueno, sí, primero. De la ley. Bueno, bienvenidos todos. Nosotros vamos a hacer la presentación en castellano porque así se nos indicó,
Ai, perdón. No, no. Bueno, este me fui tan castelán, pero por favor, vale. Entonces, Bueno, no voy a hacer mejor introducción a la ley que la que hizo la directora, ¿vale? Porque realmente es una de las impulsoras de la ley. Nosotros lo que nos interesa con la puesta en marcha de la ley es la puesta en marcha de la recuperación de la tierra agraria en estado de abandono y fertilización, generando una actividad económica, ordenando los usos, reduciendo el riesgo de incendio y mejorando la calidad de vida en las zonas rurales. Intentamos mejorar la base territorial de las explotaciones existentes, porque es y también el acceso a la tierra a nuevas explotaciones. ¿Qué problema tenemos en Galicia? La estructura de la propiedad. La titular tiene sobre 1,7 hectáreas por propietario y una superficie media de parcela de 2.500 metros cuadrados, incluyendo los montes vecinales. Nosotros en nuestros instrumentos de recuperación que estamos llevando a cabo, tenemos algún instrumento que tenemos parcelas con una media de 165 metros cuadrados. O sea, es un poco para que veáis la característica de la tierra y sobre todo en nuestros instrumentos de recuperación. ¿Qué propone la ley? Lo que decía Inés, ordenar y planificar, fundamental, la investigación de la titularidad, nos habilita mecanismos para poder acceder a las tierras que no tienen dueño localizable o desconocido, el catálogo de suelos agropecuarios y forestales. Después tenemos los instrumentos de recuperación, que es el impulso al Banco de Tierras, fundamental para nuestra gestión diaria. Nosotros, el Banco de Tierras está gestionando sobre 16.000 parcelas, de las que 12.000 son de la propia privados. Desde la puesta en marcha de la ley, el peso de los propietarios privados en el Banco de Tierras aumentó considerablemente. Pasábamos de 1.200 parcelas de propiedad de terceros ahora tener más de 4.000. Después tenemos procedimientos para movilizar la tierra, la declaración de infrautilización y abandono. Fundamental también porque los propietarios tienen que ser responsables con los terrenos que tienen. No es únicamente tener un terreno, hay que ponerlo en producción. Y las permutas de especial interés agrario. Las permutas de toda la vida, nosotros lo que intentamos es fomentar ese instrumento. Después tenemos los instrumentos para recuperar tierra, que son las aldeas modelo, que hablaremos posteriormente. Lo que hablábamos, el impulso y el refuerzo del Banco de Tierras es fundamental para nosotros y la creación del Banco de Explotaciones. ¿Qué hacemos? Ponemos en contacto los titulares de explotaciones que están a punto de extinguirse, que no tienen relevo generacional, con nuevos titulares que quieren implantar una actividad para garantizar la continuidad de esas explotaciones. Y lo que hacemos es una intermediación entre ellos. Bueno, los instrumentos de recuperación. En valor las tierras circundantes al núcleo de población. Lo que nos interesa es recuperar las tierras de labor tradicionales para evitar ese riesgo de incendios, para recuperar usos tradicionales y fijar población. Es un instrumento totalmente voluntario, tenemos que tener el 70% del acuerdo de los propietarios, no reestructuramos parcelas, no se tocan marcos, no tocamos muros, o sea, es proteccionista, queremos vincular una actividad, pero siempre hay opciones, se expresa, es una actuación muy respetuosa, primamos el ecológico frente a lo intensivo, ¿vale? Son superficies pequeñas que lo que queremos es que se fije población y que el productor, si puede ser que viva en la aldea, y formarán parte de una red de aldeas modelo, para que entre ellos puedan colaborar. Los polígonos agroforestales. Los gestiona la administración pública, nosotros somos los que iniciamos el procedimiento y lo finalizamos. En iniciativa privada hay un productor o una persona que está interesada en poner a producir las tierras, que es la que tiene que solicitarlo y tiene que un poco capitanear ese proyecto. Hay una posibilidad de reestructurar las tierras, no quiere decir que lo vayamos a hacer en todos los casos, pero bueno, hay la posibilidad de hacerlo. Siempre tiene que haber un abandono superior al 50%. Las excepciones, pues por ejemplo, en los polígonos de iniciativa privada, los terrenos de una explotación no computan para el tema de abandono, ¿vale? Porque lo que queremos es poner
en valor terrenos que no los que están en producción. No queremos castigar porque haya terrenos en producción, queremos eliminar esos enclavados que están abandonados y apoyar a los propietarios, a los que explotan las tierras, apoyarlos a que tengan superficies continuas. Tienen que tener siempre el 70% del acuerdo de los titulares, tienen que tener el acuerdo del 70% de la superficie del polígono, es igual que en la aldea, también tienen que tener el 70% de la superficie. Tenemos zonas prioritarias, que son las zonas de concentración parcelaria con un abandono de más del 50%, las áreas cortafuego, que son áreas que se definen por ley, zonas con acuerdo de más del 70% ya desde el inicio del procedimiento. Los de iniciativa pública, hay un procedimiento de concurrencia pública en la que cualquiera puede acceder a ese proyecto. Y los de iniciativa privada, lo que tiene que haber es siempre el 70% de acuerdo y después puede haber la excepcionalidad de lo del abandono cuando hay un acuerdo, cuando el solicitante firma un acuerdo de puesta en producción, cuando va a mantener... Ya acabé. Sí, ahora podemos preguntar. Sí. No, me falta una. Bueno, era sobre el anterior, sobre que hablabas de posibilidad de reestructuración de la propiedad. Sí. No es obligatorio. Eso lo vamos a hablar después en la de polígonos. Pero bueno, en los polígonos agroforestales existe esa posibilidad. Habrá polígonos, porque aquí en los polígonos se reestructura en base a los compromisos de los titulares. Hacemos como lotes de tierra, si firman porque ellos tienen que adquirir un compromiso o de venta o de puesta en producción de los terrenos o de arrendamiento. Si todo el mundo quiere arrendar, pues a lo mejor no tiene objeto de reestructurar, pero si tenemos ciertos titulares que quieren vender y otros que quieren arrendar y otros en poner en producción, lo que vamos a hacer es distintos lotes y vamos a reestructurar con respecto a esos lotes, ¿vale? Porque los polígonos trabajamos con unidades mínimas de cultivo. Vale, nosotros tenemos que garantizar que esas propiedades, que esos lotes que salen van a ser viables económicamente para producir. Vale. Bueno, también tenemos las actuaciones de gestión conjunta. Es un poco... las agrupaciones de gestión conjunta es más vinculado a terrenos forestales. Por eso se rigen por la ley de montes, las agrupaciones forestales, y también tienen que tener una superficie mínima de 10 hectáreas, pero bueno, nosotros gestionamos polígonos y aldeas, ¿vale? Las actuaciones de gestión conjunta dependen directamente de la Dirección Xeral de Montes. Ahora de nuestro negocio. Claro, por eso es un poco... Nosotros aquí vamos a centrarnos en lo que nosotros trabajamos. Vale. Bueno, y yo esta parte la acabé porque tuve una introducción magnífica de la directora. Y ahora empezará Carlos, ¿no? Sí. Mira, as agrupacións estas de xestión consulta son as SOFOR. Es como un paso más, no es la SOFOR en sí. Eso la directora seguramente te lo va a saber mejor que yo. No, preguntan que si las actuaciones de gestión conjunta son las SOFOR. O sea, yo creo que es un punto más. Las incluye. Las SOFOR son... Tampoco es mi tema, pero que yo tenga entendido, las SOFOR son sociedades limitadas. Lo que se trató con las agrupaciones de gestión conjunta es que pudieran ser otro tipo de figuras más sencillas, desde entidades sin ánimo de lucro, sociedades civiles, cualquier tipo de entidad jurídica puede constituirse como una agrupación de gestión conjunta. No tiene que ser una sociedad limitada como la SOFOR, que es más complicado. Pero las SOFOR pasan a ser automáticamente también consideradas como agrupaciones de gestión conjunta. Pero se buscó que pudiera ser algo mucho más sencillo. De hecho, las primeras que se están poniendo en marcha para la recuperación de soutos son entidades sin ánimo de lucro. Es muy fácil de constituir. Aí está o problema. Ou estaba o problema das FUSFOR, SOFOR, todo o tema tributario que vai asociado a ese tipo de figuras. Claro. Si ti como persona particular vendes un pinar, entonces vas ter unha tributación distinta que se o vendes como SOFOR, como unha empresa. Entonces, eu creo que parte do polo que eu sei tampouco é o que parte que non nos chegou é que algún atranco que había nesas figuras de SOFOR
de toda a parte, claro, é unha sociedade, Claro, tributación a sociedades, o sea, está moi ben para claro, profesionales, claro. digamos, y por eso se buscó abarcar un rango más amplio de tipos de asociaciones o entidades para hacerlo más sencillo. Y con el fin de facilitar también, lo que hizo la Consellería fue primero publicar que le fuera más fácil constituir esas entidades sin ánimo de lucro o esas sociedades. Y después sacar una línea de ayudas, que salió por primera vez este año, para que esas asociaciones o entidades puedan tener una ayuda para ponerla en marcha. Seguro. Despois hai unha serie de incentivos para animar ou apoiar o emprendemento con estes seguros. Os polígonos, non? Probablemente son axudas da Consellería de Medio Rural para desenvolver actividades económicas ali. Hai axudas para os concellos que teñen ideas de modelo para melloras, tanto no núcleo de poboación como na parte productiva, na paisaxe. Despois sempre vai asociado a unha serie de axudas para impulsar isto unha vez que están constituídos, non? O sea, desde a GADER, da man dos concellos, se impulsa o proceso, o concello primeiro, dar o impulso, despois, digamos, que a administración, a que ten as competencias para investigar a propiedade, chegar a acordos, un proceso longo, non comentar nada caro, pero son procesos longos, bueno, a alcaldesa tamén, 1 ano, 2 anos, e unha vez que están dando, pois xa hai iniciativa privada, xa é un estímulo, non? A propia, hai unha fiscalidade dentro dos tributos galegos que permiten certos desgravacións, reducción dos tributos, reducción dos tributos, se fan investimentos en unha destas medidas. Que vai un pouco asociado todo, estímulo, apoio fiscal, para dinamizar os procesos. Quantos polígonos há na Galiza? 33, 33? casi 34. Muy novos todos eles, ¿no? Sí. Todos eles son moi recentes, o sea, está comenzando. A lei ten 3 anos. Claro, A lei foi... A uno. en mayo. O mes que ven fai 3 anos. Ok. O primeiro polígono, canto fai que se declarou? Para 2 años, más o menos, ¿no? Ok. É moi recente. Ok. Hay que comenzar. A ver, los primeros son más complicados porque estamos iniciando estos procedimientos por primera vez. Es algo muy novedoso y somos muy garantistas. O sea, nosotros lo que hacemos es dar muchos plazos, muchas exposiciones públicas, notificamos a todos la propiedad de la gente. ¿Vale? Es muy proteccionista, es una ley muy garantista en ese sentido. ¿Más? Tamén hai unha aprendizaxe, Sí. os propios procedimentos para facelos máis áxilos, Claro, es que los primeros son los que nos complican un poco porque tenemos que establecer nuevos procedimientos. Vamos, cos aldeas. Mira, pues este cronograma xa vamos mal. Bueno, pero nosotros aceleramos, ¿eh? Vale, no, é dicir, é moi dame igual que me interrompades cando queirades, pero vamos a ver si arrancamos. Bueno, non son Carlos, xefe de área de mobilidade. Vamos contar, a presentación está casada, vamos contar un pouco que son as aldeas modernas. Primeiro, antes de decir que é unha aldea, vamos decir de onde vimos. Os antecedentes que salen de por que empezamos coas aldeas modernas. Bueno, non sei se alguns aquí recordaredes no 17-18, o tema dos incendios, cando morreu, por desgracia, morreu xente. Nese momento creouse unha comisión no Parlamento, desa comisión saliu un dictamen, e a raíz do dictamen, bueno, pues, unha das medidas que había era loitar contra o abandono para, desa maneira, loitar contra os incendios. Entón, nese momento, nós tamén andábamos por aquí, coa lei anterior, a lei de exploración, que era a lei de mobilidade de terras, empezamos a facer proxectos de mobilidade de terras, que chamábamos así nese momento, que en base persiguen o mismo que persigue a lei de recuperación, que é unha das pilares era loitar contra o abandono e poñer esas terras en produción. Dicía o anterior xefe meu
que a terra traballada arde mal. Entón, esa era a filosofía, tentar poñer a terra en produción para recuperar. Bueno, pois aí tedes uns exemplos que eran proxectos de mobilidade que despois se desarrollaron, chamámosse proxectos de mobilización de terras en aldeas modernas. Aí xa naceu o de aldea moderna. Temos exemplos en Sober, temos exemplos en Courel, en varios sitios. Que é o xermen onde empezamos a, digamos, empezar a escribir o que despois serían as aldeas modelo e moito máis adiante os polígonos. Bueno, as aldeas modelo son un instrumento de reposición de terras que xa dixeron as miñas xefas, entón xa paso, están neses títulos da lei que vos poño na presentación. E hai tres tipos de instrumentos de recuperación: polígonos, agrupacións de actuación de xestión conxunta e as aldeas modernas. Non vou ler todo iso que pon aí. Unha aldea modelo, para que haxa unha aldea modelo, ten que haber unha aldea. Se non hai aldea, xa non pode haber aldea modelo. É algo que parece de perogrullo, pero hai que dicilo. Xa non podemos dejar unha aldea dela, un proxecto de aldea modelo onde non teñamos aldea. Entón, poñemos aí un dibujo, porque é que se ve mellor que un dibuixo. Ese perímetro, esa liña vermella que tedes aí pintada, ese é o perímetro que nós dibujamos, o perímetro que é do proxecto de aldea modelo. E ese aro de color azul, non sei se se ve azul, esas son as faixas de xestión de biomasa. Na Galiza, a lei establece uns tipos de faixas de protección das aldeas, dos núcleos e das vivendas, que neste caso son 50 metros de arredor do que é o núcleo ou vivendas. Entón, que é unha aldea modelo? Pois é o proxecto este que nós declaramos o proxecto, fixemos todos os traballos e estaban as fincas limpas, arrendadas e postas en produción. Un ano e medio. E das primeiras tiñamos menos aldeas en carteira, entón podíamos. En tempos de executar un proxecto deste estilo, pois foi rápido. Para mí, eu penso que foi rápido. Sempre hai xente que pensa que pode ir máis rápido. Pero penso que foi rápido. Bueno, un pouco mellor, máis detallado de parcelas e o número de titulares que hai en cada proxecto destes. Despois, se se ve ben a lista de todas as aldeas, veredes algunha aldea, entre elas Pedrosa, o número de parcelas que hai, e o traballo, digamos, burocrático, social, de convencimiento e casi de pastoreo xa na xente, para explicarlle o que é un proxecto e que este de acordo. Bueno, non o dixemos, creo que non hai desta hora. Son proxectos voluntarios. O sea, aquí hai que contar coa puntualidade da xente. Non nos vamos impoñendo un proxecto. Onde vamos primeiro, tanteamos o terreno e se a cousa hai áreas movedizas, recollemos e vamos a outro sitio. Vale. Se non hai xa un feedback da xente que vemos que pode sair adiante, pois non, porque é enredar para non chegar ao fin. Entón, de partida, son sempre proxectos voluntarios. Contábamos que ten que haber o acordo do 70% da superficie que está dentro do perímetro. Se non hai ese, non seguimos adiante. Ese é o procedimento de aldeas modelo. Iso que tedes de esquerda a dereita e de arriba a baixo. Tampouco vamos a pasar un pouco rápido, vamos. Unha diferencia importante que teñen as aldeas con os polígonos, a aldea está involucrada directamente o Concello. A solicitude para que se faga unha aldea modelo é do Concello. Non é nin dos particulares, nin é a iniciativa da Gader. É o Concello que nos pide. E o Concello, que a solicitude, ten que aportar o acordo ese que vos falaba, do 70% da superficie, donde os titulares non se autorizan, o sea, que non forman parte do proxecto e ao mesmo tempo autorizan a Casa de Administración a facer labores de limpeza, de desbrazo, para poder facer traballos técnicos e ao mesmo tempo xa protexemos a aldea mentre executamos o resto de traballos. A palabra de limpeza e desbroce neste proxecto é clave. É unha das claves, non? Hai varias, pero unha delas é esa. Bueno, aplico ahora un pouco máis.
A presentación deixarévola despois, entón queda explicado un pouco máis en cada fase. O que vos decía, 70% ten que haber solicitude do Concello, xa temos un procedimento reglado en sede electrónica para facer a solicitude, son cousas todas que nestes quase 3 anos se foron facendo para ir avanzando e facilitar as cousas. Importante, o Concello ten que estar adherido ao convenio de xestión de biomasa. A raíz dese, como decía, dos incendios, dese dictamen que houve un convenio entre a Federación Galega de Municipios e Provincias, a FEGAM, a Consellería e SEAG, que é unha empresa, bueno, en Galicia é unha empresa pública de apoio á Consellería. Entón, hai un convenio para limpar, desbrozar, limpiar as faixas de alrededor dos núcleos. Esa faixa que vos explicaba, de alrededor das vivendas e dos núcleos, pois hai un convenio. Entón, se o Concello non está adherido, tampouco podría ser unha aldea. Entón, hai varias limitacións para poder ser. Depois há un informe favorable do Banco de Terras, donde se dice que, pois sí, hai o 50% de abandono, non hai. Se declara a aldea modelo, que o declara o Consello Rector da Axencia Galega, e se fai a declaración de utilidade pública. Esta declaración de utilidade pública pois é importante, porque é que nos dá soporte legal para facer outros traballos que veñen a continuación. Unha das claves é esta. Publicacións nos OGAs, notificacións, e despois, cando fale na seguinte presentación que fale do banco, vamos, entrarei un pouco máis de detalle, pero se fai a incorporación das parcelas da aldea ao Banco de Terras. Eso é porque o modelo de explotación dunha aldea modelo vai ser única exclusivamente o arrendamento. Aí vai salir a concorrencia, pero vai ser só a arrendar. Cando aquí Irene vos explico dos polígonos, viredes que nos polígonos hai outro tipo de explotación, a maior do arrendamento. Pero... E ao mesmo tempo que se fai a incorporación, a DUPA, que é a Declaración Pública, nos autoriza a limpiar e comenzamos a limpiar. Se elabora o proceso de ordenación productiva. É un documento técnico. Ao final, o que ven a definir o proxecto é pois unha ordenación dos usos ou definir os usos máis acaídos ou máis idóneos de explotación nesa aldea. Estamos falando de usos agropecuarios. Nós non nos planteamos usos forestais, salvo aquelas aldeas con características especiais, por exemplo, unha aldea que teña parte de un souto dentro de todo un sí, pero ese tipo de uso forestal sí entraría, pero outro tipo de usos, se están pensando en produción forestal de piñeiro ou eucalipto, vai ser que non, nas aldeas, porque non podemos levar o lobo dentro do galiñeiro. Que non podemos, por un lado, desbrozar para que non veña o lume e despois ir plantar os pinos ao lado das casas. Isso non ten xeito, non? É o problema. Eu podo dicilo, os cadros, outros non poden dicir, pero eu podo dicir. Ou considerame que podo dicir. Es para a recuperación de tierras de labor. Exactamente. Bueno, hai solicitar informes sectoriales, tramitación ambiental, que pode ser que proceda ou non proceda, dependendo do tipo de proxecto. Eso non lo dirá en base á legislación de medio ambiental. Se aproba o proxecto e se somete a un proceso de concurrencia competitiva. O sea, tamén publicado na sede electrónica, entón aí calquera produto nos presenta unha solicitude, que debe ter por aquí algún pantallazo. Sí. Presenta unha solicitude con, pues unha serie de criterios que xa ven definidos, parte deles ou casi todos na lei, pois que xa, se é da aldea, pois ten máis prioridade que se non é da aldea, ou se é do concello, o precio que oferta tamén puntúa, se aporta terra, aporta o proxecto, pois tamén lle puntúa favorablemente, etc. Os usos, fundamental. Bueno, sí, os usos, sí, claro, sí, eu teño que xa pedirlo para os usos que están aprobados no proxecto, eso xa entra de... É óbvio, non? É igual para todos, non? Non. Non. Se pode... O proxecto é... Os baremos sí. Os baremos sí. Sí. Los usos cambian. El precio cambia. Eso depende del proyecto de ordenación productiva.
Bueno, rematada a concorrencia competitiva, pois xa se farían, perdón, Os baremos. Lo digo para explicares como decimos en portugués, son os criterios de a que se lle concede as criterios de puntuación. Esos critérios. a ver, Son- Sim, o que dá mais critérios, o critério financeiro, se tem produción, terrenos claro. já Produción ecológica. Si es un nuevo productor, si es mujer. Bueno, tenemos varios que Se van. produción ecolóxica, pois cultura, São critérios. sí. Priorización. Sí, porque isto, cada solicitude vai cubrir que criterio cumpre ou non, cada criterio ten asociado uns puntos, e ao final sumas puntos, e o que teña máis puntos, adxudíquese. Eu só fiquei com uma dúvida logo no início, na aldeia modelo, quando falam na parte da gestão, como vocês falam no voluntariado dos proprietários. O que não está, o proprietário que não adere a essa limpeza, vocês, através da legislação, têm autorização, têm depois autorização, obrigam esse proprietário a deixar entrar dentro do terreno dele? Sim. É isso? En Para faixa, fazer a faixa. Na faixa xa podemos, xa ya se limpia. se lle notifica primeiro, e se non o fai el voluntariamente, entón son os concellos que, ou neste caso se haga no convenio, a ver se o digo ben, entran e fan eles a limpeza. Já para a questão do perímetro da aldeia modelo, De todas formas, temos que ter 70% das declarações da área, não é? Da liña vermella. Sim, do perímetro. 70% dos proprietários têm que aderir. 70% de superficie. superficie. Da área, superficie. da área. Sí. Ok. Pero aún así, los que no se adhieren no pueden dejar el terreno en abandono. Nosotros le vamos a obligar a que lo tienen que tener limpio y en producción. Apenas limpo ou limpo e a produzir. En principio limpio y en producción. Estamos en ello. Mas a produção, depois cada aldeia produção- modelo tem a sua Tiene que ser acorde. própria produção, não é? Se é ganaderia. Sí, pero tiene que ser acorde a los usos que se ponen en el proyecto. Ao proxecto. Ok, a característica de cada aldeia. Ok, No que é na faixa xa pode entrar incluso sin autorización. E despois, unha vez que se aproba a aldea, a declaración de abandono. No momento en que está o proxecto aprobado e arrancado, se, por exemplo, unha persona que está aquí, fora da faixa, pero dentro da aldea, podemos iniciarlle o expediente para declarar en abandono, entón se lle obriga ou a limpar el, a poner en produción, ou se non se lle dá incluso aí a opción de incorporar ao proxecto no banco para que o produtor, se non, de primeiras non quixo voluntariamente, ao final hai mecanismos para un pouco ilo obligando Vai à força. Claro. Eu sei que estamos mal de tempo. Não, Mas há pouco, quando explicavas algo de espécies arbóreas, não percebi bem. Mas nesta faixa envolvente a aldeia, se há um sobreiro muito antigo, isso também vai... No. Es proteccionista, son proyectos proteccionistas. Ok. Lo que no queremos son especies que favorezcan. Eucaliptos, pinheiros, era isso que explicava. Hay muchas aldeas con carballeiras Sí, en donde sí, lo no. que hacemos es poner una actividad ganadera. Ok. Nosotros no cortamos árboles. Ok. No. Ok. Porque por vezes essa faixa limpam tudo. Portugal. No, nosotros no. Pois. Ok. Aquí se mantiene el paisaje. Ok. Sobreiro não. Sobreiro não. Bueno, Mas este tem... vamos a hacer unos contratos. Ben, pois unha vez que termina, que remata a concorrencia, xa se fan, hasta agora nas aldeas modelos estamos facendo a GADER obras de mellora das instalacións, o sea, obras complementarias para posto en produción. Por exemplo, si ali vai ser como vamos ver despois pola tarde en Pedrosa,
Se va a ser para pastoreo de gando vacún, pois o que está facendo, neste caso, a gadera é colocando os peches perimetrais dentro do que é o perímetro da aldea, ou incluso bebedoiros e comedores, incluso algún refuxio, para esas instalacións se lle ceden gratuitamente aos educatarios da aldea para que seja máis fácil entrar na aldea e poñerse a producir, sempre todo vinculado a que se manteña na produción durante o tempo de vixencia da aldea, que van ser nas novas 10 anos, que é o tempo de... Son instalacións que son da administración, que lle cede gratuitamente vinculado aos arrendamentos, ao que acabaron os 10 anos, a aldea recupera as instalacións e volve a seguir a aldea a concorrencia e a persona que o gane volverá outra vez a adaptar as instalacións. É um processo que é iniciado pelo Conselho. Sí, pola Câmara, sí. E o alcalde tem que pedir a declaração aos proprietários. Sim. Como estamos a falar de sítios muito pequenos, eu presumo que seja muito difícil ao alcaide saber quem são os proprietários dos terrenos, atendendo que muitos desses terrenos podem não ter proprietários ou estão fora do... É muito difícil se estivermos a considerar que estamos a falar de 70 e tal proprietários, 270, no caso, por exemplo, 278 parcelas e 73 titulares. Como é que este processo se faz? Deve ser súper difícil, ¿no? A ver, nosotros la ley nos habilita, ¿vale?, la declaración responsable en la que los propietarios que están en el extranjero, por ejemplo, un vecino se puede hacer cargo de que tiene autorización para incluirlos en el proyecto. No tiene que ser el propio propietario, o sea, puede ser con una declaración responsable. En el caso de desconocidos, se integran cautelarmente en el banco de tierras por el procedimiento que dijo Inés de la investigación de la titularidad. Pero é complexo, o sea, nós o primeiro, aquí na Galiza, temos a base de datos catastral, que ten un titular. Entón, o primeiro que facemos é consulta ao catastro, descargamos as xeometrías. Descargamos o parcelario, que é a xeometría, co titular catastral. O titular catastral ten un nome, poida que teña DNI ou non, e ten un enderezo. Entón, a partir de aí, se vai buscando. Tamén a clave é, dentro das aldeas, sempre hai unha, dúas ou tres personas de referencia na aldea. São os facilitadores. Entón, o se sabe, pois esta é da casa de que marcharon para Argentina, non sei que, pero ahora o sobrinho que está tal, entonces teléfono, WhatsApp, correo electrónico, todo eso se funciona, axuda. Sí, pero a ver, é certo que é un traballo grande para os... A ver, solo puede decir Natalia esa mejor que nadie. Pero un momentiño, está aquí Francisco, que é o anterior alcalde, que foi o artífice de toda a aldea, que vos explique... Él sabe, sí, sabe. Sí, porque pasó. Sábado por isto. Porque hai un pouco de conta de... No, a ver, é básico os que xudan dentro do alcalde. Sí, no, vamos a escutar, por favor. Por favor, Porque non entendo o vídeo. No. Vamos a ver, é que é complicadísimo, é verdade. Primeiro a identificación das fincas é complicada, moi complexa na forma, pero claro, desde aquí, que eu non quero participar. Parece que está na seguridade. No. Bueno, basicamente, o único que sí que é fundamental é que proceden esos 4 personas, en este caso, na aldea de Pedroso, tuve moita sorte, porque eran rapazos xóvenes moi implicados que querían efectivamente recuperar a zona, non? A súa aldea. Basicamente, o traballo levado non eles, o Concello fixo a solicitud, si fomos a moitas veces a Consellería a explicarle todo isto que está explicando ahora, que unha vez, a primeira vez casi nos pegan, a segunda foi máis suave, tamén, hasta que xa te foi tomando por consciente de que era un papel. Aí está, máis que nada, vale. Despois a administración é a que acaba rematando todo o traballo que se fai a través desta xente que nada, vale, basicamente é querer facer, é ter voluntade de facer. Non é outra cousa, luchar porque se faga. Hai moitos problemas, moitas complicacións co catastro, cas propiedades, pero ao final con voluntade seguro que non é o. Claro, vamos,
Eva é que traballou, é que eu inicialo, pero Eva é que traballou. Mira, pero- O gordo no edificio é ser o impacto. Eu tamén quería aclarar dúas cousas. Hai alcaldes traballadores implicados que nos fan o traballo, pero tamén noutros casos, desde a xencia, dimos de soporte técnico, contratando pois, empresas especializadas, como as que traballan en concentración ou actualización do catastro, para que eles axudaran a facer este traballo. E unha vez feita esta recollida de asignaturas, que como di Irene, pois non é tan complicada porque poden asinar representantes polos propietarios, despois o que sí estamos a facer, e iso é algo que aínda estamos facendo agora, é un levantamento topográfico e unha recollida de documentación para actualizar todas estas parcelas no catastro. Estamos tamén falando co catastro para ver como coordinarnos para facer este traballo mellor, pero iso é algo que aínda estamos facendo, aproveitar este traballo de recuperación de terras tamén para regularizar a propiedade, actualizar o catastro e a propiedade de... Sí, bueno, é sobre o mesmo, porque eu entendo que un dos retos que o mesmo ter un dos segredos de todos estes